do Centro Integrado de Formación Profesional de Coros. Rogamos ao seu director que se achegue. Os premios, esta vez solamente na categoría de primaria, son os seguintes: Abdelmounein Ouda, do CEI Plurilingüe de Friún de Ribeira; Celia Blanco Pérez, do CEI Plurilingüe de Friún de Ribeira. A Breve de Villalba contou coa colaboración do IES Lois Peña.